Ben, moi bo día. Permítame, señor Feijóo, que lle mostre un documento. É unha factura da luz. Esta factura convírtese nunha agonía para miles de persoas. Hai 145.000 persoas para as que pagar esta factura é como subir o Everest. Temos medio millón de galegas que non poden prender a calefacción nun país no que estamos exportando electricidade a esgalla, pero claro, vostede pode permitirse o luxo de vetar unha tarifa eléctrica galega porque seguro que en Montepío non hai problemas para pagar as facturas. Pero esta non é a única factura inxusta. Pregúntelle aos máis de 20.000 galegos e galegas que a diario pagan 300.000 euros en peaxes, que van empezar o ano pagando 30.000 euros máis a unha concesionaria, 30.000 euros máis cada día a unha concesionaria que xa ten as peaxes, unhas das peaxes máis caras de todo o Estado. E teño que dicirllo, a súa obsesión, señor Feijóo, por caer simpático en Madrid, estános conducindo á irrelevancia política. E isto tradúcese en agravios e discriminacións, facturas e máis facturas que acaban pagando os galegos e as galegas. Pero desde Madrid o señor Montoro xa nos está preparando outra factura, esta máis gravosa, pois afecta o sistema de financiamento que xa nos ten costado unha millonada. E a pregunta é se no futuro modelo de financiamento o Estado vai pagar a débeda histórica que ten con Galiza ou se temos que seguir pagando. Porque, mire, este sistema é inxusto. Galiza arrastra só en 5 anos un déficit de máis de 10.000 millóns de euros no financiamento da sanidade, da educación e da protección social. E o problema non é que non haxa recursos, é como se reparten. De feito, durante os anos da crise, o financiamento a Galiza baixou como media un 9,3%, mentres a recadación subiu un 30%. E vostede é responsable desta situación porque asinou un sistema de financiamento sabendo que era perxudicial para o noso país. En todo caso, o importante e o futuro é saber que vai defender a Xunta nunha materia tan importante. E eu teño que dicirlle tamén, señor Feijóo, que a estrategia de criticar a todo o mundo para exculpar a Rajoy só ten un beneficioso, que é Rajoy. E neste momento, en materia de financiamento, a única reunión que lle interesa a este país é a súa copresidente do Estado. Un encontro bilateral Galiza-Estado, unha negociación de tú a tú, de igual a igual, para defender un sistema de financiamento xusto para o noso país. A min paréceme ben que vostede vaya a Oviedo, que saque unhas fotos e que firme todos os protocolos que queira. Pero que xa sabemos cal é o resultado deste tipo de cumios. Acabamos de velo coa exclusión do corredor atlántico do financiamento e que vostede nos dixo que ia ser unha realidade canto antes. En todo caso, señor Feijóo, a negociación de verdade é co Estado e non se vai facer en Oviedo. Por iso nos preguntámoslle, señor Feijóo, se vai permitir que Galiza siga sumando agravios, discriminacións, que os galegos e galegas paguemos máis facturas ou vai a empezar a defender o interese de Galiza en primeiro lugar no debate sobre o novo modelo de financiamento. Moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Mire, señor Feijóo, vostede ven aquí con un argumentario que é algo así xa como unha especie de disco rayado, non? Porque repite unha e outra vez as mesmas mentiras. Supoño que coa esperanza de que en algún momento se convirtan en realidade, pero que unha mentira repetida 1000 veces sigue sendo unha mentira, señor Feijóo. E o que é evidente é que o Partido Popular está defendendo os privilexios das eléctricas. E vostede nos ven aquí con parches para xustificar que acaba de vetar que este país defenda unha tarifa máis galega, unha tarifa máis baixa para empresas e para familias, porque non é xusto que, sendo produtores de electricidade, non teñamos absolutamente ningún beneficio. Vostede defende as eléctricas, eu defendo os intereses dos galegos e das galegas e xustiza con este país. E mire, a proposición de lei de transferencia da AP9
creo que non ten unha soa liña escrita por vostede. E esa foi unha proposta que puxo sobre a mesa o BNG. Por certo, a única forza política que está dando debate en todos os ámbitos para levantar un vergoñento veto a unha iniciativa que aprobamos neste Parlamento. Vostede o único que fixo foi aplaudir, señor Feijóo, cando vetou esta iniciativa o señor Rajoy e a señora Ana Pastor. En todo caso, mire, sabe o que ten vostede na súa biografía? É ser cómplice dunha suba continuada e continua das peaxes e ser ahora mismo cómplice de que o señor Rajoy nos vai a subir un 3% máis as peaxes o ano que ven. Peaxes máis altas nun dos países que ten os salarios máis baixos. Ese é o seu contributo, señor Feijóo, que os galegos e galegas paguen máis peaxes, porque non pode dicirnos vostede que hai un aforro nas peaxes cando o ano que ven, como mínimo, os galegos e galegas van pagar 5 millóns de euros máis a unha concesionaria que ten uns beneficios absolutamente escandalosos. E mire, vostede sigue sin decirnos algo que é importante para o futuro deste país, e cal é a súa proposta en materia de financiamento. Eu teño que dicirlo, paréceme un escándalo político que a estas alturas o seu goberno non teña remitido a esta Cámara ni un papel, nin un documento oficial en defensa dun modelo de financiamento xusto para Galiza, que non coñecemos ni un estudo. Sabe o único que hai? Ao presidente da Xunta dicindo que Galiza non ten capacidade, que Galiza se está moi ben con este sistema e que, ademais, somos dependentes porque realmente dependemos do financiamento do Estado e é grazas a iso o que sobrevivimos. E creo que iso é o peor retrato que pode facerse vostede a sí mesmo e a emenda máis grande a súa xestión de goberno. Mire, nós confiamos neste país e claro que defendemos unha proposta que confía na plena capacidade de Galiza para xestionar os nosos recursos e para ter unha fiscalidade adaptada. Pero o que é grave, señor Feijóo, é que nadie sabe o que defende vostede. Sabemos que critica a todo o mundo, seguramente porque o deixan en evidencia, porque efectivamente outros lideran mentre vostedes funciona cunha mentalidade absolutamente acomplexada do señor Rajoy, absolutamente acomplexada co señor Rajoy, e en vez de estar defendendo o interese de Galiza, pois efectivamente estará defendendo os intereses do señor Rajoy. Pero non se confunda, Rajoy non é Galiza, e Galiza merécese un presidente que defenda os nosos intereses e non que nos volva a facer perder outra vez no sistema de financiamento.